No que respecta ao proxecto da variante oeste de Caldas presentado polo Ministerio de Transportes, os partidos políticos da corporación van todos a unha. Estamos falando de 3.500 personas de 5.000 que temos no rural, aproximadamente. Lóxicamente é unha preocupación para eles e para nós tamén. Nos parece que tronza de forma totalmente irresponsable e de forma totalmente innecesaria aldeas enteiras. Conseguiremos parar este atentado medioambiental, social e económico. Agora ven esta ampliación de 30 días do prazo para presentar alegacións como unha oportunidade. O alcalde participou na reunión da delegación do goberno coa veciñanza, un encontro no que aseguralles ofreceron directrices para orientar a súa proposta. Vamos a buscar que sean con maior consenso posible, pero tamén temos que buscar que teñan unha lógica que vayan a ser escoitadas, co cual, se o facemos tal e como eles ou cas indicacións que eles nos deron, entendemos que vai ser moito mellor. A intención inicial é recuperar a proposta de consenso do ano 2008 que aseguran dende o goberno local permitiría tamén mellorar o polígono de Veigas de Almorzar. Desde logo ten que ser un ámbito moitísimo menor que non ten que afectar a zona toda de Godos nin de Sallar, porque non ten por que chegar a ese acceso ao Porto de Vilar García en base ademais aos informes que están dicindo, non un capricho noso. Dende o Partido Popular falan tamén desta opción. Jesús Goldar lamenta que no seu momento quedara guardada nun caixón do Ministerio, pero confía en que se frea a proposta actual. O que pretendemos agora é que este destrozo non se faga, desde logo vai contar co apoio, coa confrontación absoluta desde o punto de vista legal de todos cantos veciños hai en Caldas de Reis. Esperamos e confiamos en que o Ministerio de Transportes, o actual ministro Puente, pois en vez de destinar 86 millóns de euros a unha obra que ninguén pide, pois que ao mellor a dedique a arreglar os problemas que ten cos trens ou en tantos outros sitios, non? En canto o BNG, socio de goberno do PSOE en Caldas, considera que a tramitación con carácter de urxencia foi unha manobra para apagar a voz dos veciños. Así as cousas, os nacionalistas teñen claro cal sería o proxecto máis acaído pro municipio. O problema do tráfico endémico en Caldas que temos se soluciona dunha forma moito máis sinxela, primeiramente liberando a autopista, liberando a autoestrada AP9 e despois no ámbito urbano pois con unha travesía, con unha avenida moito máis urbana que se podería acometer unindo a Nacional 550 coa 640 e facéndolle un enlace, unha rotonda na carretera de Portas. Tras a reunión da Xunta de Voceiros de onte, mañá está prevista a celebración dun pleno extraordinario para abordar a situación da variante oeste. Despois a idea pasa por percorrer as parroquias para explicar o proxecto e construir unha alternativa de consenso para presentar como alegación. Dende o Concello de Caldas xa adiantaron que buscarán o apoio do de Portas, tamén afectado por un dos trazados.